Saúdos e benvidos ao Concello Pontevedrés do Rosal para vivir o resumo do que foi a 19ª edición do Trofeo Comunidade de Montes das Eiras, quinta xornada puntuable da Copa Galicia de Ciclocross 2016. Ao carón do Río Miño, na Praia das Eiras, reuníronse 244 participantes nesta cita organizada polo Club Ciclista O Rosal, que arrancaba coa proba de promoción. Despois do aperitivo de ver en acción a estes rapaces e rapazas, entraban en acción as diferentes categorías da Copa Galicia. O líder Carlos Canal ao fronte, os primeiros en tomar a saída foron os cadetes. Unha carreira que presentaba dous claros favoritos ao triunfo no trazado do Rosal. Dende o inicio da competición, o primeiro clasificado no ranking, Carlos Canal do Maceda, e o anfitrión, Mario Fernández do Rosal, marcháronse por diante. Da formación ourensá está amosándose intratable e a súa roda intentaba non perdela Mario Fernández. Doletazo inicial tamén para os Máster 40, unha das categorías que máis emoción está ofrecendo nesta segunda edición da Copa Galicia. O portugués Antonio Sousa aspiraba a recuperar o mallot que portara nas primeiras xornadas, que saiu a por todas, con José Carlos Maceira e Jacob Agra seguindo a súa estela. Arrancaban os Máster 50-60 con tanta forza que por pouco se levan por diante a esta despistada espectadora, vestindo o mallot de líder Javier de la Fuente do Betanzos, e a continuación Antonio González do Salvaterra, os dous grandes dominadores desta categoría. Tamén entraban en acción as rapazas cadetes, con Carla Fernández da Escola de Ciclismo Redondela desafiando o potente bloque do conxunto do Maceda, con Aida González, Antía Martínez e Noela Sá. Outro corredor do Maceda, Carlos Canal, xa rodaba en solitario na carreira cadete masculina, deixara de roda a Mario Fernández, o corredor local, o anfitrión, que ocupaba a segunda posición, un Canal intratable. Nos Máster 40, Manuel Armada levándose a súa roda a Jacob Agra e o portugués Antonio Sousa. Este terceto que marcaba pauta con Jacob Agra, o piloto de motos, especialista en enduro, agora tamén lle pega a ciclocross. En as cadetes, Aida González, a corredora do Maceda, unha carreira que pouco a pouco as representantes da formación ourensá foron dominando. Problemas para algúns participantes neste trazado das Eiras. Antonio González en Máster 50-60, uns metros de vantaxe respecto ao líder Javier de la Fuente. Nas rapazas cadetes, a principal amenaza para as corredoras do Maceda era a portuguesa do Vila do Conde, Mafalda Sá. Últimos metros para Carlos Canal, mentres que Mafalda Sá levaba unha lixeira vantaxe respecto a Antía Martínez e a Noela Sá. Estamos na liña de meta co triunfo de Carlos Canal entre os cadetes. En as rapazas cadetes, finalmente, victoria para Noela Sá. Tamén emocionante o desenlace da carreira Máster 40 co portugués Antonio Sousa, celebrando o seu triunfo por diante dos corredores galegos. E en Máster 50-60, Javier de la Fuente, que conseguiu superar a Antonio González. Aparecía a chuvia no Rosal e ia ser un factor clave nas dúas quendas restantes. Preparadas as Elite Sub-23, tamén as Juniors. Antes que as mulleres comezaban competición os Máster 30 co líder Andrés Calvete do Cambre Renault Caeiro, marcando ritmo dende o principio, seguindo Juan Bello, a Asociación Galega de Ciclistas, e o seu compañeiro no Cambre Renault Caeiro, Luciano Carretero. Primeiros metros para as Elite Sub-23 con Desiré Duarte, marcando ritmo que intentaba seguir Irene Trabazo. Sandra Moral en terceira posición, a cuarta era líder Isabel Castro, a nai de Desiré Duarte.
na proba junior femenina, as dúas primeiras da clasificación, Marta Vila e Sara Trigo, que asumían a responsabilidade da carreira dende os instantes iniciais. Nos Máster 30 xa se quedaban en cabeza os dous corredores do Cambre Renault Caeiro, o líder da competición, Andrés Calvete, e Luciano Carretero. Desiré Duarte, que seguía o seu na proba femenina, protagonizando unha saída moi forte como é habitual nela, pero que resistía a Irene Trabazo, que pouco a pouco seguía chegando a corredora do Fornelos. Dúas ciclistas en idade sub-23 que nos ían regalar un emocionante duelo no Rosal. Desiré Duarte, que esta temporada na Copa Galicia xa se impuxo na proba celebrada en Santiago de Compostela, e Irene Trabazo, que sumara a victoria na xornada inaugural en Narón. As dúas perseguían o seu segundo triunfo da temporada. Por detrás, a líder Isabel Castro, que intentaba non perder demasiado tempo. Nos Máster 30 continuaba Andrés Calvete marcando ritmo, e había novidades na carreira Elite Sub-23 femenina, con Irene Trabazo tomando a cabeza de carreira. Aquí temos o duelo pechado entre as dúas corredoras, cóbado con cóbado, para intentar gañar a primeira praza. As súas perseguidoras máis inmediatas, Sandra Moral, do Cidade de Lugo, e a líder tamén do Fornelos, Isabel Castro. Cambio de ritmo de Irene Trabazo nesta zona exixente do circuito, na que picaba para arriba, e pasando problemas a líder Isabel Castro para seguir o ritmo de Sandra Moral. Mentres que nas juniors temos con algún que outro atranco aí a Marta Vila, cabeza de carreira, a corredora do Fornelos, seguida por Jessica Silva, a portuguesa, e a líder, a corredora do Cidade de Lugo, Sara Trigo. Rodando con forza Marta Vila, pero por detrás a portuguesa, que pasaba o ataque e deixaba a Sara Trigo. Andrés Calvete en Máster 30 xunto ao seu compañero Luciano Carretero. Estructura coruñesa do Cambre Renault Caeiro, que a camiño de lograr outro dobrete esta temporada na Copa Galicia na proba Máster 30. Irene Trabazo continuaba tensando a corda ao fronte da proba Elite Sub-23, na que se consolidaba en terceira posición Isabel Castro, a líder. Nos Máster 30, Luciano Carretero, que daba un paso adiante e tiraba do seu compañeiro Andrés Calvete. Féminas juniors, a portuguesa Jessica Silva, que aumentaba a súa diferencia respecto a Sara Trigo. Continuaba aumentando o ritmo Luciano Carretero, con problemas para seguilo o líder, o seu compañeiro de equipo Andrés Calvete. Cada vez chovía máis sobre o circuito do Rosal, condicións máis duras para os corredores. Irene Trabazo, que nesa zona de descenso que se lanzaba. Pero antes de comezar esta subida, aquí temos a diferencia respecto a Desiré Duarte, que era mínima. Teníase de pé en riba da súa bicicleta a marinense, a corredora do Meruelo, que non é capaz de despegarse de Desiré Duarte. En liña de meta, o triunfo en Máster 30 para Luciano Carretero. En Féminas Juniors, a portuguesa Jessica Silva. Preparámonos para vivir o final máis igualado ata o momento na proba Elite Sub-23 femenina, o que vai de temporada, chegada ao sprint entre Irene Trabazo e Desiré Duarte, e a do Fornelos, que se impoñía pola mínima. Triunfo para Desiré Duarte, que recibía as felicitacións da súa nai, da líder Isabel Castro. E na última quenda comparecían os Elite Sub-23 masculinos, a proba raíña, con Mauro González, o líder, encabezando dende os primeiros metros. A súa roda o seu compañeiro de equipo no Salvaterra, Samuel González. Terceira posición para o líder Sub-23, Raúl Fernández. E na cuarta praza, Adrián Valverde, do Club Ciclista Rías Baixas. Comezaba moi forte Mauro González, como nos ten acostumados nesta Copa Galicia, na que se impuxo en 3 das anteriores 4 citas. O líder, seguido por Samuel González, e polo primeiro Sub-23, Raúl Fernández. E tamén comezaban a competición os juniors masculinos, unha das categorías na que está máis disputado a primeira posición, con Jorge Suárez, do Cidade de Lugo, tomando a dianteira con Guillermo García e con Roy Domínguez. Intentando chegar a eles Pablo Álvarez e Adrián Barros.
Suárez, que non quería ningún tipo de compañía, lanzaba este ataque xa na primeira volta. O corredor da cidade de Lugo que se baixaba da bicicleta, o igual que Guillermo García na segunda posición en Elite Sub-23. O trío de cabeza que se conformaba con Mauro González, Raúl Fernández e Samuel González. Dous corredores do Salvaterra contra un do Fornelos, pero do Fornelos coñece este trazado de memoria, porque Raúl Fernández e do Rosal aquí os temos. Este sector de terra cada vez máis embarrado, con Mauro González por diante de Raúl Fernández, e sufrindo para seguir a súa roda Samuel González. Mauro que non deixaba de atacar, de intentar marcharse en solitario, pero Raúl ia moi pegado a súa roda, e o do Fornelos pasaba o ataque. Un cambio de ritmo que ia acabar con Mauro González, e que só podía responder Samuel González. Por detrás aparecía Darío Otero para dar caza a Mauro González. Entre os dous íanse xogar a terceira praza e tamén o primeiro posto elite, porque tanto Samuel como Raúl son dous corredores en idade sub-23. Moita forza Raúl Fernández, apurando en cada trazada. Coñece de memoria o circuito da Praia das Eiras. Darío Otero do Compostelano na loita pola terceira posición e por ser o primeiro elite xunto a Mauro González. Na cabeza de carreira, Samuel que non se agochaba, ponía un ritmo para intentar descolgar a Raúl Fernández, que decidía agardar o seu momento. A diferencia dos dous de cabeza respecto aos seus perseguidores, que se situaba en torno aos 20 segundos, marxe suficiente para xogarse o triunfo nas últimas voltas. O pulso entre o do Salvaterra e o do Fornelos, que se achegaba a un momento clave, cando Raúl Fernández, nun circuito xa totalmente embarrado, volvía a pasar o ataque. Esta vez ia ser definitivo o seu cambio de ritmo, mentres na proba junior Adrián Barros do Coruxo, que situaba en cabeza. Por detrás os seus máis inmediatos perseguidores eran Guillermo García e Jorge Suárez. Aí está o ataque sostido de Raúl Fernández, que aquí opta por baixarse da bicicleta para superar este obstáculo, mentres que Samuel González xa con máis problemas decide non baixarse da bici e tirar de calidade para seguir na persecución pola primeira posición, na que Raúl xa tiña o triunfo no peto. Últimos metros para él e a triunfar na súa casa. O facía tamén era Adrián Barros do Coruxo, vencendo en juniors, e a chegada á liña de meta de Raúl Fernández cun tempo de 59 minutos 49 segundos, 18 segundos máis rápido que Samuel González, que remataba en segunda posición. E a terceira praza e primeiro elite Darío Otero do Compostelano. Estamos no podio xa de noite con Javier de la Fuente, vencedor Máster 50. En Máster 40 o portugués Antonio Sousa no máis alto. En Máster 30 Luciano Carretero do Cambre Renault Caeiro. Nas féminas cadetes o triunfo de Noel Asá. O seu compañeiro de equipo no Maceda, Carlos Canal, vencedor en cadetes masculinos. A portuguesa Jessica Silva, triunfadora nas féminas juniors. Adrián Barros do Coruxo, gañador junior masculino. En la categoría raíña, o triunfo sub-23 de Raúl Fernández, gañador absoluto tamén en elite. Primeiro posto para Darío Otero. Entre as mulleres, a victoria de Desiré Duarte. E así poñemos punto final a este resumo. Moitas gracias pola súa atención. Agardámolos na próxima cita da Copa Galicia de Ciclocross.